Bom, desde logo, se falamos de exercicios de cinismo político, o maior cinismo político que observei eu nos últimos anos, eu que acabo de vivir nesta Cámara, donde por omisión o Partido Popular alaba asesinatos franquistas. Esa é a realidad. Porque o Partido Popular, queda retirada esa expresión e tengo máis chamador. O Partido Popular é incapaz de recoñecer a medalla de ouro a dous traballadores asesinados polo réxime franquista, pola policía franquista, e en cambio, en ese sentido de cinismo, é que de conceder as medallas de plata a dous atracadores bancarios que foron os responsables do saqueo das caixas e votar en contra da súa retirada ante unha iniciativa de AGE. Ou, por exemplo, son capaces de defender e outorgar... Xa non é a cuestión, señor Fajardo. Pero vamos a ver, meu rei. Non, non, meu rei, non. Vamos a ver, a que... Perdone, perdone, señor Fajardo. Perdone, perdone, señor. Señor Fajardo, perdone. Meu rei, non. Neste momento, señor presidente do Parlamento. Non, perdone. Non se dirija a min como o señor meu rei. Diríjase a min como o señor presidente do Parlamento neste momento. Senón, verei obrigado a volverlo a chamar ao orden, segunda advertencia, e expulsalo do pleno. Por lo tanto, pregolle que reconduzca vostede a súa exposición. E céntrese no tema. Acabolle de chamar a cuestión, por unha vez, e a orden por outra. Por lo tanto, pregolle que se tiña a cuestión. A cuestión, señor Fajardo. Esto é unha vulneración do meu direito á liberdade de expresión. Isto é por orden do Parlamento. Non, non, perdone. O meu direito á liberdade de expresión. Non é vulnerar ningún direito de expresión. Argumentando sobre unha iniciativa o igual que fixeron todos os que precedores. Argumente sobre o tema. Porque vostedes non chamaron a atención o presidente da Xunta de Galicia cando respondeu sin responder a nosas preguntas. Non chamaron a atención cando onte aquí, por exemplo, alguén disentou sobre a cuestión que teñan que ver con as proposicións como o señor Pedro Arias. Pero cando fai Alternativa Galega, sí. Porque as verdades doen. As verdades doen. E doe que esta Cámara, por iniciativa do Partido Popular, vote en contra de concederlle a dous traballadores a medalla de ouro que morreron por defender os seus dereitos e, en cambio, votar a favor de darlle o caza elefantes. O caza elefantes, unha persoa pringada porque na súa casa real e de todo, tenga medalla de ouro. Pero dous traballadores que deron a súa vida por os dereitos laborais non a teñen por iniciativa do Partido Popular. Esa é a única realidade de este Parlamento. Non se permite a liberdade de expresión. E como non se permite a liberdade de expresión, tenéis que recordarle o portavoz de pesca do Partido Popular que dende a Alternativa Galega de Esquerra xa estamos casos do modelo político que utiliza esta Cámara para falar de pesca. Porque sempre plantexe iniciativas que non din nada para poder utilizarlas despois dicindo que os demais votamos en contra desas iniciativas. Pero a única realidade é que o principio de estabilidade relativa, que non é un principio científico, ni moito menos de sustentabilidade, sino un principio político por o cual aqueles países con maior peso político teñen máis capacidade de pesca, foi mantido e sostido polo Partido Popular, que ten unha, digamos, o maior número de representantes na Unión Europea. E o Partido Popular, do que é representante o señor Balseiro, é incapaz, ano tras ano, durante as discusións deste tema na Unión Europea, de rebatir e cambiar este principio de estabilidade. E tanto así, que na última revisión da política pesqueira común, foron unha vez desaproveitada a ocasión de mudar este principio. Este principio que é absolutamente ineficiente en términos económicos, en términos sociais e en términos medioambientais. Porque non é un principio científico, é un principio político, polo cual aqueles países con maior capacidade política e decisión teñen máis capacidade de cota que aqueles que necesitan da pesca para sobrevivir. Nosotros vamos a apoiar a proposta porque creemos que é necesario cambiar o principio de estabilidade relativa por un principio que fale de tres cuestións fundamentais para a pesca: a conservación, o rendimento social e as condicións laborais. Non se pode pescar máis ou menos porque o teu país teña máis capacidade política e decisión na Unión Europea, sino polo que significa a pesca para o teu sector, polo porcentaxe do PIB que a pesca significa para a túa nación, como en Galicia, que supera o 15%, mentras en Francia apenas chega un, polo rendimento social, polo número de postos de traballo, pola capacidade de axuntar a población a nosa costa que tenga pesca e non así en outros sectores, ou polas condicións laborais. Os principios que determinan a pesca no conxunto de Europa deberían de tener en conta tamén as condicións laborais daqueles que fan a súa pesca. Porque detrás deste novo modelo, deste
manter o principio de estabilidade relativa en base a un suposto de sobrevivencia sostible, o único que falta, o único que está buscando, é a reestructuración salvaxe da pesca. Unha reestructuración polo que se tenta incentivar a pesca industrial contra a pesca de proximidade, a pesca artesanal, co único objetivo de facer desaparecer a poboación dependente da pesca das costeiras, por exemplo, como a galega. Por iso, a nosa proposta non é máis que apoiar a iniciativa do Bloque Nacionalista Galega, pero deixando encima da mesa a necesidade de que a Unión Europea se fale de outros principios ao reparto da cuota. Principios, como dicimos, de conservación, de rendimento social e de condicións laborais. O dato é absolutamente demoledor. Non é posible que un país como Francia, onde a pesca supón apenas 1% do seu PIB, poida pescar con maior capacidade que un país como Galicia, onde supón 11%. E isto por qué? Por a ineficiencia, a ineficacia e a falta de interés dos gobernos de turno do Partido Popular, que en Europa se baixan os pantalóns de forma continua perante as decisións de outros que pretenden pesca industrial contra a pesca artesanal do noso país. Pero me vou indignado con un novo ataque á miña liberdade de expresión que fai sempre o señor Santalices. Que remate, non se dirija a mí, non se dirija a mí, vostede, en ese tono, e aproveite mellor o seu tempo na tribuna do Parlamento.